É un momento máxico. Despois da medianoite, o orballo de medianoite, son dous títulos de literatura galega que fan referencia a ese momento no que convencionalmente acaba o día e empeza a noite. Falamos hoxe no Club de Lectura de Radio Fene e Radio Fusión con Xavier Queipo e Ramón Neto do seu libro Minutos para a medianoite. Xavier, bo día. Que hai, bo día? Ramón, bo día. Bo día, e grazas por convidarnos. Acompáñanos tamén Ester Val, bo día. Bo día a todos. E Andrés C.M. Ribeira, bo día. Hola, bo día. A beleza na natureza é sinónimo de perigo. Esta cita do voso libro de Minutos para a medianoite podría ser o titular dunha noticia referida ao coronavirus, non, Ramón? Bueno, pois o certo que na natureza pois todo ser vivo ou non tan vivo como un virus ten estrategias para sobrevivir, para sobrevivir por si mesmo ou a conta de outros. A natureza a veces non é tan fermosa, non? Ten unha estrategia detrás, tanto na natureza, supoño, que como para a especie humana. Como xorde a idea deste libro e a que público tiñades en mente dirixilo? Pois, bueno, de feito, naceu en principio dunha proposta de Xavier e miña, o colectivo de poetas de Bruxelas, para crear un obradoiro de poesía, e pensamos que unha idea pois, original sería un obradoiro de poesía pois, en torno á ciencia ou inspirada por temas científicos. Pero ao final esa idea non saiu adiante e Xavier e máis eu decidimos crear pois, bueno, o noso obradoiro a dous, non? E creo que isto pois, explica un pouco a natureza do libro e o resultado, non? Porque en realidade é como un conxunto de fíos conductores que poderían a mellor dar outros libros, fíos dos que poderíamos dos que se poderían seguir tirando no futuro, quizás. Como foi a... Non sei se Xavier ten algo que engadir a este... Claro, porque eu pensei que podía engadir algo máis para explicar un pouco que en realidade era unha maneira tamén de pensar en xurdir as dúas culturas, a cultura humanística e a cultura científica, que tantas veces aparecen separadas na nosa historia e que non debería de ser así. E referente ao asunto que falabades antes da beleza como perigo, pois eso está moi presente e non hai máis que recordarlle a calquera que teña estudiado, por exemplo, non tanto a simulación no caso dos travestis como o mimetismo no caso de moitos animais, insectos, mas outros animais tamén, a importancia que ten a apariencia exterior para avisar dos perigos e avisar tamén bueno, e tratar de esconderse tamén de outra maneira tamén. Como foi a creación a catro mans? Hai poemas a medias, cada un escribiu unha parte, como é ese tema técnico? Bueno, o certo é que, claro, cada poema pois nace da iniciativa dun ou doutro, non? Pero logo, digamos que a persoa que non os dous que non iniciara esa idea tiña dereito absoluto a modificar a idea inicial, a retraballala e incluso a aportar máis do que aportaba a persoa que iniciaba esa idea inicial, non? En canto ao resultado, digamos, a materia literaria que hai en cada poema, pois, bueno, non é sempre 50%, 50%. Hai a veces, pois, no que un máis apegada que outro, pero o que sempre foi posible é que calquera dos dous podía intervir, modificar, engadir, sempre que, claro, estivese justificado con respecto ao resultado final, non? Pero, bueno, foi un intercambio moi interesante a ese nivel, non? Xavier? Sí, é interesante, bueno, é tal como dixo Ramón. Hai algúns poemas que se nota moito, digamos que ese nivel de intervención foi menor, porque cando os presentamos, ouvi algún poema de Ramón que
que digamos que xa estaba, entre comillas, rematado, e tamén casi pasou con un par deles meus, entendes? E que a intervención foi máis lingüística, digamos, que poética, ¿no? Pero esa foron as excepcións. A maioría das veces incluso planteamos un tema, por exemplo, o tema das espirais ou o tema do mimetismo ou así, e entón cada un desenvolveu o que pensaba sobre ese tema. Entón xa había moita parte de creación binaria, o sea, entre os dous, na propia delimitación dos temas. Falaba antes, Ramón, de que a orixe deste libro está nunha especie de obradoiro nese colectivo de poetas en Bruselas no que participades ambos os dous. Que actividade realiza? Como é a vida dese colectivo de poetas? Bueno, pues é un colectivo de poetas, perdón, multilingüe, inclúe, en principio, poetas belgas, francófonos de fala neerlandesa, e poetas, bueno, un pouco de todo tipo de horizontes. E a idea, pois, é traballar acerca de certos temas, todo tipo de temáticas, e crear, pois, bueno, obras conxuntas que logo se presentan conxuntamente, que se poden incluso publicar conxuntamente. E, por outro lado, tamén está o feito de destinar tamén conxuntamente a feitos, a eventos, a realidades sociais da cidade, como pode ser, por exemplo, a nosa colaboración con a asociación que tenta guardar a memoria das persoas que falecen na rúa, por exemplo. Pues colaboramos con eles escribindo un pequeno poema para cada persona para guardar esa memoria, ou pode ser escribir poemas, pues, por exemplo, cando aconteceron os atentados aquí en Bruxelas, digamos, reaccionar ao que acontece na nosa cidade, non? Tamén, desde un punto de vista social, non? Para complementar un pouco, decir que actuamos por proxectos. Por exemplo, ahora, o ano pasado tivemos un proxecto sobre Rosalía de Castro, no cal de dúas versionábamos un tema de un poema de Rosalía Castro, cada un na súa lingua, decir, e viñemos aquí porque agora estou en Bruselas, a Galiza a facer un recital. É dicir, nos movemos máis, digamos, o colectivo é máis un colectivo de proxectos que un colectivo de facer a medias os poemas como Ramón e máis eu fixemos. É dicir, esa foi unha práctica que establecimos ao principio entre 2007 e 2013, pero a partir dese momento, digamos, que se cambiou un pouco a dinámica e agora o que partillamos normalmente son as temáticas dentro do mesmo proxecto, pero non facemos poemas colectivos entre todos nós, como tiñamos feito no pasado. Antes xa aludistes á oposición poesía-ciencia. De onde pensades vos que arrinca ou que nace esta confrontación, esta oposición? Pois de onde arrinca? Pois máis ben supoño que da especialización, non? Da nosa cultura, na que se supón que hai que escoller entre ser de ciencias ou de letras, non? E logo, pois, unha vez que un escolle ser, por exemplo, de letras, non? Pois non ten ningún problema en afirmar a súa ignorancia incluso en cuestión básicas de ciencias, non? De feito, Xavier pois mencionaba unha obra, un ensaio que se chama As dúas culturas, dun escritor e científico británico, C.P. Snow, no que este escritor afirma que un hándicap para as culturas occidentais esta división entre esas dúas culturas cando de feito son complementarias e que nos axudan pois a entender a realidade, non? É algo que xa explica moi ben Xurxo Mariño no prólogo do libro, non? Que unha persoa pode conmoverse ao ver, pois, non sei, unha flor, e pode evocarlle pois o que sexa subjetivamente. Isto non está para nada contraposto a entender os mecanismos internos desa flor, desde o punto de vista científico, e o que fai que sexa efectivo para atraer a insectos, para que sea polinizada. Eso pode provocar a mesma emoción, non? É complementario. Escribichedes neste poema que se titula Vortes sintético: nécoras chocas desoban boliñas de forro polar.
e un lumbrigante de goma con zancos de alicates aparece morto na mallante, facendo ás veces de monstro mariño. Tentáchedes facer con este libro un alegato en defensa da natureza e unha denuncia da mala derrota que leva o mundo na cuestión de ecoloxía? Bueno, pois de feito, non? Pois partimos deste punto de vista pois relativamente objetivo ou, se se quere, científico, non? A hora de escribir, o que implica, o que progresivamente implicou unha toma de conciencia, non? Da realidade que nos, o que está alrededor de nós, e, claro, tomar conciencia pois, de todo o que ocorre, de como esa mesma realidade natural, non? Que nos entorna se degrada, e tamén era interesante pois traballar esos temas pois tamén de xeito objetivo, describindo tamén cales son esos mecanismos de destrucción, incluso con palabras técnicas ou pseudotécnicas neses poemas de denuncia. Entón o libro ten tamén unha parte de denuncia, non, Xavier? E, por suposto, bueno, no caso da conciencia non é que empezáramos a nosa toma de conciencia con este libro, é dicir, eu Non, xa son un pouquiño maior, non? Entón, cando estaba na universidade, que era ahora en 1974 79, que xa choveu abondo desde aquela, e xa daquela tiñamos inquietudes de nivel a ese nivel, e participábamos, mira, pois no Comité Antinuclear Galego, na Sociedade Galega de Historia Natural, no Grupo Ecoloxista Autónomo. Había moitas iniciativas e eu formaba parte de todas elas. O que pasa é que a vida despois te leva pois ao servicio militar, a irte a Bruselas no ano 89 e non regresar nunca máis, e entón non formo parte activa do que digamos, o movimento ecoloxista en Galiza, ni nada semellante, pero a conciencia si a teño, e a teño desde antigo. O que pasa é que a conciencia se acentúa bastante máis nestes últimos tempos, porque a cousa foi empeorando bastante, e non hai máis que ver a situación das últimas cumbres, das últimas cimeiras do medio ambiente, e a relación que pode existir, que existe realmente, entre a difusión do coronavirus e a contaminación, que é un dos temas que salía estos días na prensa. O sea que, sí, é un libro que chama a atención sobre ese problema ecolóxico, chama a atención sobre a separación de ciencias e letras, e chama a atención sobre a necesidade de unha visión global do mundo, de tratar de ter un sistema de pensamento que trate de explicar a complexidade. E Xavier, cal é a túa opinión sobre esa relación entre o quecemento global, a desatención á natureza e a pandemia do coronavirus? Bueno, non hai que profundizar moito. Eu non profundicei aínda nesa reflexión, pero bueno, podo decir, por exemplo, que toda a xente que ten, moita xente da que ten enfermedades crónicas, como pode ser a diabetes, a hipertensión e outras enfermedades crónicas reumáticas, ou que son factores de risco para, digamos, no caso do coronavirus, ese tipo de enfermedades vense, digamos, acentuadas ou marcadas pola contaminación, que fai. Depois hai outros problemas que non son tanto ligados á contaminación, pero, por exemplo, ligados á concentración de xente en grandes poucos e grandes núcleos de población. É dicir, un tercio da población portuguesa vive en Lisboa, a metade da población irlandesa vive en Dublín. É dicir, hai estados e países onde e probablemente, pois, a mellor o 30% da población española viva entre Madrid, Barcelona e Bilbao. É dicir, esa concentración leva a que epidemiolóxicamente sean lugares onde a posibilidade de contagio sea maior. Depois hai que aumentar tamén o grado de complexidade, aumenta pola facilidade, a frecuencia e a intensidade dos contactos entre distintas sociedades, tanto a nivel
tanto a nivel de transporte de mercadorías como sobre todo de transporte de persoas, non? Entón, esa complexidade do mundo bueno, pues non pode mudar de un día para outro, pero hai que empezar a repensala. É dicir, hai que empezar a tomar as ideas, por exemplo, non sei se vos lembrades das cumbres de alterglobalización, que eran as que se celebraban en Porto Alegre e tal, onde estuveron presentes pois Beiras, Camilo, Ana Miranda, moita xente, é dicir, do noso entorno galego e de, por suposto, pensadores a nivel mundial, Eduardo Galeano e outros. Entón, ali se estaba tratando de repensar un pouco a globalización, non é cortala, pero é modificala. O sistema capitalista, e paro aquí porque senón sigo me podo desviar durante media hora, o sistema capitalista ten as súas contradiccións, viven permanentes crises, pero é dicir, temos que intentar que isto sexa algo que nos dé unhas leccións para o futuro. O sistema el solo non vai a cambiar se non hai unha presión exterior. Volvendo ao rego, volvendo ao libro Minutos para a medianoite. O libro saiu en xullo do 2019. Como foi a resposta do público e da crítica ante este libro? Bueno, digamos que, bueno, nos vivimos en Bruxelas, entón a mellor non temos, nos chegan todos os ecos que podría ter. Bueno, tivo recensións críticas, creo que foron positivas as que tivo. A mí tantas, pois, pola complexidade do libro, creo que non é un libro de fácil acceso, non? Hai poemas bastante que poden parecer a primeira vista relativamente densos, pero, bueno, logo tivemos bons comentarios de algúns amigos escritores. Por exemplo, un amigo é traductor flamengo, Bart Funk, traduciu xa un número de poemas do libro, que van a ser publicados nunha revista belga. Bueno, pois tivemos comentarios positivos. Poderíamos ter máis. As que tivemos, pois non nos disgustaron. Xavier, non sei que pensas ti. Bueno, no, a cuestión é unha cuestión crónica. Os que vivimos fora non podemos participar en presentacións regularmente. Bueno, ahora estás empezando a facer presentacións a nivel telemático, pero non eran frecuentes e ademais están mediatizadas por a necesidade. Pero, por exemplo, é dicir, se un escritor que vive en Galicia pode facer 10, 15, 20 presentacións, ir ás feiras, ir a Festigal, a Festigal, ao Culturgal, a donde sea, o chaman a radio, tal, isto lle poñen un coche para ir á televisión, para un programa de tal, pero a nós, que vivimos fora, pois temos que conformarnos con unha ou dúas presentacións e normalmente en momentos moi complexos, digamos, para as presentacións literarias, como poden ser, pois a mellor no verán, onde todo o mundo está na praia e ninguén se ocurre ir a unha presentación, ou no Nadal, onde todos os días son malos, porque sempre hai algunha francachela que facer, unha gran comilona. Entón, en ese sentido, a recepción das nosas obras en xeral, sufre desa dificultade adicional. Despois, claro, non estamos presentes nos recitais, entón, se non estás nos recitais, non estás nas antoloxías, se non estás nin nos recitais nin nas antoloxías, pois empezan a colocarte nun curruncho. E despois, se enriba deso, a linguaxe que se utiliza neste libro non é unha linguaxe particularmente lírica, senón unha linguaxe onde hai que ir ao dicionario, pois claro, é dicir, a xente acostumbrada a aqueles poemiñas de paxariños e metáforas de tal e cual, pois ten dificultades, eu entendo, pero precisamente por eso hai que tratar de ter unha formación integral, ciencias e letras. Eu tamén sei latín, punto. É verdade que un libro complexo e que, como diste moi ben, hai que ir ao dicionario, hai moitas
palabras de bioloxía, non? Supoño que por a túa formación. Semella que as partes deste libro nas que están divididos non teñan moito que ver entre sí, non? Porque hai poemas, hai partes máis narrativas, hai como unha especie de ruta pola carretera. Cal sería o nexo de unión que artella todas estas partes? Bueno, pois é certo que dicía, non? Pois que como a idea empezou como un obradoiro, non? Pois un pouco nós o traballamos así, buscamos fíos conductores que nos podían levar que podían, digamos, unir esas dúas culturas. Entón, digamos que o nexo entre todos os poemas é un pouco a procura do nexo entre esas dúas culturas. E por iso, bueno, hai un pouco de todo. Ese nexo búscase de varias formas. Búscase incluso a través, pois, dunha forma, se queres, pois, xovial, non? De achegarse ao científico, pode ser unha especie de poema, de road movie, non? No que nos vamos encontrando diferentes elementos que nos levan a cifras matemáticas, non? Pois é tamén unha forma, non? Digamos que o lúdico tamén nos pode levar a encontrar esa ligazón entre esas dúas culturas, non? Entre as humanidades e as ciencias. Entón, digamos que iso, a procura dese nexo podría ser o nexo entre as distintas partes, non? E a maior abondamento un pouco do que mencionaba antes Xavier sobre a linguaxe deste libro, tentastes vos dous crear con el un vocabulario poético novo ou de algún xeito expandir o xa existente en Minutos para a medianoite? Quizás Xavier pode responder agora. Sí, penso que non era a intención, é dicir, non era a intención de crear unha, digamos, de aumentar o canon, digamos, lingüístico ou non era esa a intención. O que hai que ter en conta que o libro é un libro aberto que pode continuar medrando durante moitos anos, porque representa ti falabas da María, ti falabas de que as diferentes seccións parecen moi complexas, moi distintas. Claro, son produto dunhas discusións, pero son produto tamén do que é a natureza. A natureza é un pouco, ten unha componente moi importante que é unha componente caótica. É dicir, xa non só por os principios da termodinámica que te poden levar a que é necesaria un caos para cambiar de estado, senón se ti analizas non vou deter moito aquí, pero se ti analizas a teoría evolutiva, a evolución non é chanzo a chanzo, aquí un pouco, non, a evolución é de certa maneira caótica, e entón de repente atopaste con que o ollo máis evolucionado despois do ollo humano é o ollo dos polvos e dos calamares, que non teñen nada que ver na escala, é dicir, non é que son máis evolucionados o ollo dun calamar ou dunha lura ou dun polvo que pode ser o ollo dun reptil. Entón, a evolución non é lineal, é dicir, é o que se chama estocástica, é dicir, pode ir en calquera dirección. Entón, nós estamos moi acostumbrados, é dicir, se o vedes a veces incluso na crítica literaria, cando as críticos e críticas de repente dicen un novo chanzo máis, non hai un novo chanzo máis, un vai para adiante e para atrás e para todos os lados, como é que vai o mundo, para adiante, para atrás e para todos os lados. Entón é normal que un libro este así e non sea estructuradiño para aqueles que teñen a mente cuadriculada, senón que sea aberto para que poda continuar medrando ao longo da súa vida futura, que vai ser enorme, xa veredes. Porque se Ramón mo permite, pois dentro de 10 anos, estarei rufo aínda dentro de 10 anos, pois faremos outro maior, máis grande, tal. Na mesma maneira que eu, cando tiña 55 anos, escribí un libro que se chamaba 55, con 55 contos, que case ninguén leu, porque claro, aquí non se leen contos,
pois, cando tiña 66, pois escribirei un que se chame 66 e 66 contos, 67 contos, e hasta que chegue 99 e me tedes que aguantar moito tempo, graciña. Pero un pouco para vamos, engadir algo a este tema do léxico, pois sí que foi un traballo importante dentro do libro, porque moitas das lecturas que utilizamos como referencia foron en inglés, non? Entón, había incluso poemas que estaban en principio que tiveron unha vida entre nós en inglés ou parte en inglés. Entón, pues, como verter esos termos ao galego, pois hubo parte importante do que eran as nosas discusións era pois axitar a lingua, ¿no? Buscar o termo exacto en galego e a veces pois nin o atopamos. Pensamos que, bueno, pues, que o lógico sería que fose así ou así, entón hai un número de un certo, digamos, porcentaxe de léxico que bueno, que tínhamos que traballar, non? No que tínhamos que pensar, pois como ver que lo galego. Outra cousiña. Moi brevemente para completar isto, é dicir, está habendo ahora a tendencia contraria na literatura galega, é dicir, sobre todo na prosa. Na prosa hai unha tendencia últimamente a facela o máis simple posible para que non asuste, para que un non teña que ir ao dicionario nunca en ninguna das páxinas ou en todo o libro. É dicir, incluso hai autores, sabedes vos, que escriben primeiro os diálogos en castelán e depois os pasan ao galego, pois para facelos máis doados e máis... E que buscan, e hai outros que buscan a palabra máis próxima ao castelán para que sea máis fácil e teña máis lectores. Pois alá eles que teñan os lectores que queiran, pero non están facendo literatura, están facendo unha especie de como un aguachirle entre dúas linguas. Falades no libro de antídotos e de virus, publicouse o libro en xullo do 2019, antes de que xurdira xa en China esta epidemia, pero vos xa sabíades que ia vir unha pandemia como do coronavirus, non? Confesádeo. Non, eso é confidencial, non podemos atraer eso xa non podemos responder. O que está claro é que nós soltamos o antídoto da cultura e das palabras. Xa houbera varias pandemias anteriores, aparte da famosa, non sei se chama a gripe asiática, a gripe porcina, estuvera o SARS, e estuveron a pandemia que non era que era a pandemia da SIDA. Es decir, de todas elas fomos aprendendo e esperemos que desta aprendamos aínda máis. Hai varios libros, montes de libros de ciencia ficción onde se fala desa posibilidade, hai incluso algunhas películas bastante boas. Contagion, que non sei como se que traduciu ao español, é unha película moi boa e recente onde se explica relativamente ben todo o que é epidemioloxía, é dicir, é algo que estaba na mente de todos menos dos políticos, a posibilidade de pandemia. Este libro sería o mesmo se o escribirades durante o coronavirus ou despois do coronavirus, ou sería outra historia? Pois eu penso que en parte sería diferente, claro, porque de feito hai temas que fomos engadindo segundo o que nos ia acontecendo a nós mesmos, según artigos que íamos lendo, según o que ia vindo. Entón, no período que durou a escrita, que ainda durou un certo tempo, penso que uns 3 anos e medio, así, porque os dous o levamos en paralelo con outros proxectos, pois íamos engadindo pois o que naturalmente ia acontecendo, o que íamos lendo, entón seguramente o tema da pandemia tería o seu lugar, seguramente, claro. En un dos poemas lemos: a beleza é unha forma de opresión. Credes que a poesía nos atrae precisamente por iso, porque de algún xeito nos oprime? Bueno, non creo que, para min a poesía creo que nos libera máis que nos oprime, non? Pero digamos que é a beleza estratégica, non? A que oprime, non?
E logo tamén está o concepto da beleza, que é o que se percibe como beleza, non? É un pouco tamén o que tentamos, non sei, o que de alguma maneira tratamos no libro, unha especie tamén de percepción da beleza non lírica, non? O que xa falaba antes, que a mellor entender os mecanismos internos dunha flor pois pode dar unha sensación de beleza tan ou maior que o que é a apreciación subjetiva, non? Pero Xavier, non sei se tes algo que engadir. Sempre teño algo que engadir, ainda que sea erróneo que vou falar. Vamos a ver, hai un concepto clásico da beleza que relaciona coa armonía e coa simetría. Entón, se o pensas non só a nivel formal, senón tamén a nivel psicolóxico, é dicir, a beleza sería algo que todo mundo recoñece como, en xeral, como belo, non? Entón, en ese sentido, sería o paradigma da homoxeneidade no pensamento e na percepción. E precisamente para min, é dicir, é unha das teimas de toda a miña obra, é dicir, o máis importante non só na natureza, senón na literatura, na sociedade, na vida, é dicir, é a diversidade. Sí. É dicir, entón, é dicir, a frase tamén está sacada un pouco de contexto, pero bueno, é dicir, a afirmación está aí, é certo, pero hai un desenvolvemento un pouco maior despois desa afirmación. Xa non me acordo porque está escrita aí, pero é dicir, vai nese sentido, é dicir, moitas veces, é dicir, e sobre todo cando van pasando os anos e a nivel erótico ou sexual, entende a beleza, é dicir, como unha agresión, é dicir, un ve que os outros conservan ou teñen unha beleza natural que un tivo xa non ten. Entón, a ve como unha agresión exterior, non? Entón, bueno, xa non sigo por aí, pero, bueno, beleza, en xeral, concepto, armonía, simetría, homoxeneidade, e entón, claro, opresión, porque para os diferentes, calquer tipo de diferencia que vos podades imaginar, e cada un de nós nos sentimos diferentes, a uniformidade é unha opresión. Vou ler, se me o permitides, un cachiño antes desa frase que cita Andrés, que di así, e tamén aclara un pouco tamén o que dis, di: todo nas súas variacións, da robustez do tronco á flexibilidade do talo dunha cana. Todo, na vida real, virtual, agocha unha guerra natural de egos. A beleza é unha forma de opresión. Aí remata o poema. Pero bueno, claro, un pouco desenvolvido antes. Bueno, E con que vos gustaría que quedasen as persoas lectoras despois da lectura deste libro, de Minutos para Medianoite? Pues bueno, digamos, gustaríanos quizáis que tivesen unha percepción máis aberta da poesía. Quizáis, en xeral, a poesía pois se asocia co lírico, co subxectivo, beleza canónica, non? De alguma maneira. Quizáis porque, bueno, todos estudamos esos clásicos que, bueno, que vale a pena estudar, pero os que tamén hai que desafiar, non? En algún momento. E quizáis, pues, bueno, pues, que a poesía pode tratar de todo, de calquera maneira, en prosa, en verso, pode incluir todo tipo de terminoloxía, pode incluir cifras. Pues, non sei, personalmente gustaríame, pues, que houvese unha maior apertura, bueno, pues, con lectores que axudase, digamos, a abrir a concepción da poesía, non? Que, sobre todo, a sacase do que é únicamente, non? A asociación co lírico, non? Sí, nese sentido, é dicir, esta é unha aposta por a poesía non lírica, non? É dicir, xa houve algún congreso na Universidade de Vigo sobre poesía non lírica. Penso que unha cousa non excluía a outra, pero a nos gustaríanos que a xente pois tuvera algo máis de curiosidade, non? A mente un poquinho máis aberta, non? Non solamente un interés polas ciencias, un interés polo
digamos, e un interés porque en galego se pode falar de todo. Se pode falar de dinámica, de mecánica cuántica, se pode falar de evolución, se pode falar de todo. Nos escollemos unha esfera para falar dela, ¿no? que en principio é a bioloxía e a biofísica, se cadra, ¿no? Pero se pode falar de todo, é dicir, eu cada vez que aquí entre comillas no exilio, porque non é un exilio político, pero é un exilio porque non cheguei a ter traballo na miña terra, entón exilio é dicir, cada vez que conecto coa televisión galega e vexo que os médicos, os psicólogos, a xente que ten formación, e sobre todo a xente que ten formación e que ten menos de 40, 45 anos, falan todos en castelán. Joder, son unha pandilla de ignorantes. É dicir, se ti non coñeces a lingua do país onde estás vivindo, na lingua do que foches dedicado, eres un absoluto ignorante. Non o sabes. Pensas que eres ao revés, pero eres un ignorante. Entón, en galego se pode escribir de todo, sobre todo, é dicir, temos palabras para todo, moitas veces temos palabras fantásticas, e se non as temos, facemos como o resto das linguas, creámolas. Porque, é dicir, casi unha obriga dos escritores é crear palabras. Non é traducirse a si mesmo do castelán a un revolto a un revolto chamado un galego castrapo, ¿no? É dicir, é eso, explorar, ter como se chama, curiosidade. Entón, eso é o que pretendíamos, que a xente teña curiosidade por aprender. E como vivides cada un de vos en Bruselas esta crise sanitaria do coronavirus? Bueno, pois no meu caso, no noso caso, na nosa casa, pois, bueno, de xeito laborioso, non? Temos que teletraballar, teño que dar clase a través de internet, a miña muller traballa a través de internet, e temos o cativo que corre por toda a casa, entón, pois, eu creo que nunca estivéramos tan ocupados e tan faltos de tempo de sono. Pero, bueno, vaise levando ben. Estando con boa saúde, estando a familia ben, pois non se pode queixar. Nos non temos nin o problema nin a alegría de ter un neno por aquí correndo, non? Xa non temos edade para eso, pero, en todo caso, de vez en cando vemos ao neto polo como se chama, por Skype e eso, non? Entón, somos dous artistas que vivimos xuntos, xa estamos acostumbrados a traballar, digamos, a estar confinados cada un na súa área. Entón, o máis difícil é non poder sair moito, porque claro, ti podes sair á rúa, aquí se pode sair á rúa un pouco, pero é un peligro, porque a xente non ten moita conciencia, entón depende do barrio do que vivas, a xente se protexe ou non se protexe, ou te está, de alguma maneira, poñendo en risco máis ou menos. Entón, prácticamente non saímos. Pero, levámolo bastante ben, porque estamos acostumbrados, digo, a uns traballos que son bastante de traballar só, non? E, bueno, as horas de traballo son 8, pero, bueno, pois esta mañán empecé ás 7 e son as 7 menos 20. E isto non é traballo, pero é actividade constante. Pois hai unha cousa que se cadra, é dicir, a necesidade de facer a comida 2 ou 3 veces por día, non, que antes non existía, non? E agora de repente, pois como non tes, a non ser que seas un inconsciente que chama a alguén que te traiga a pizza e o virus desde fora, isto e que ademais traballe con salarios mínimos e probablemente sin protección, isto, bueno, pois ese reencontro digamos, coa cociña, pois é algo eu creo que interesante, é dicir, estou desenvolvendo grandes capacidades alquímicas. Minutos para a medianoite. Xavier Queipo e Ramón Neto demostran que a poesía e a ciencia non son dous mundos distintos. Quizáis a ciencia
condicione a nosa vida moito máis do que pensamos. Esther, Andrés, Xavier, Ramón, moitas grazas, foi un placer. Gracias a vos, un placer. Un placer falar con vos. Foi un placer para nós.